Os socialistas de Boiro denuncian as declaracións feitas polo alcalde do municipio, Juan José Dieste, e que foron publicadas no medio Labo de Galicia, onde fala sobre o viveiro de empresas e a escola de hostelería que este concello posúe. Maneiro asegura que Dieste pretende tirar o viveiro de empresas, unha infraestructura que custou 2 millóns de euros e que no seu día contou cun premio a nivel nacional para denunciar o que consideramos un despropósito, que son as declaracións feitas a un medio de comunicación, que foi a Radio Voz e, posteriormente, a Voz de Galicia, unha entrevista publicada nese periódico, donde o alcalde de Boiro di que o mellor que se podría facer ca Escuela de Hostelería, co de empresas que temos en... no noso Concello, que sería tiralo, non? O sea, Algo impresionante que este, que este señor diga isto, cando vemos que todos os concellos buscan o dinamizar e buscan o encontrar de salida eh, aos emprendedores en todos os concellos da Bisbarra, concretamente temos Ribeira, Cubiero de Empresas, que xa ahora mesmo están vendo quen vai ser, quen vai a xestionar, xa sacando o concurso. Vemos como en Bayona, Nigrán e outros concellos pues, están... Eh, eh, buscando fórmulas para a creación deste, destes viveiros, E vemos como nos, de, de, fai catro anos, quedou sin rematar este viveiro de empresas, esta escola de hostelería, e encontrámonos que en catro anos non foi quen de xestionar con outras administracións o remate, non? Cando vemos que, por exemplo, o Ribeira, cando este, ou sea, fai catro anos non estaba nin gestado o proxecto para facer o viveiro de empresas, foi quen de rematalo e can de cal prácticamente xa telo a funcionar, e en cambio, pois, a incapacidade do noso alcalde de este, pois vemos pois, que en, non é capaz máis que dicir auténticas burradas, non? despropósitos bestiales e nada máis. Non? Aí... Nas mesmas declaracións, o alcalde asegura que a Escola de Hostalería de Boiro non está preparada e non pode afrontar o gasto dun ciclo formativo destas características. Vemos como está falando do, do, de facer o centro da terceira edad, pero ao mesmo tempo vemos que non hai un solo euro de xestión por parte deste de Concello á hora de conseguir fondos de outras administracións como a autonómica. Por lo tanto, sigue nos vendendo fume e sigue despilfarrando cartos. Outro exemplo, témolo no que ano que nós no, chamamos o Muro das Lamentacións, que é o Muro da Magdalena. Fixo o seu muro, ben feito está, porque era necesario facelo. Eso non lle quita ninguén, pero non se lle fixo acceso, en este caso, para discapacitados meteronse 50.000 euros para o remate dese muro, que en teoría estaba rematado porque ademais o inaugurou a bomba de platillo, eh, con pinchos e con de todo, eh, e meteronse 50.000 euros extras, e agora se están metendo 30.000 máis, Señor Díaz, este é despilfarrar o diñeiro, Eso non é atender as xustas demandas e as necesidades que ten en este caso o pueblo. Vemos como despropósito tras despropósito, usted está levando en un rumbo errático a un mal gasto do que é do diñeiro que ten que repercutir en beneficio de todos os boirenses Maneiro incide unha construción do centro da terceira idade que non se contempla nos orzamentos para o vindeiro ano. Porque, por outro lado, vemos a hipocresía que que fala, porque temos, por un lado, unha parte que xa está terminada e que se estuvo utilizando para un curso de jardinería en fai poucas fechas e, polo tanto, que se está falando é hipocresía pura e dura por parte deste señor. Non? Nos o que decimos é que hai que deixar de despilfarrar o diñeiro de todos os boirenses. Os socialistas lembraron o que eles consideran fallos na xestión de dieste como a actuación do novo mirador en Barraña ou a falla de accesibilidade ao muro de Magdalena. Tamén denuncian o mal estado das infraestructuras que compoñen o parque biosaudable.